Bueno, bos días. Empezamos, rematado o Consello de Xunta de Galicia. Como sempre, doulles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, a proposta da Consellería de Emprego, seguir cun acordo que vaise repetindo ano a ano, dende o ano 2021. O repetimos porque foi unha iniciativa no seu momento de moito éxito e, pasando os anos, ese éxito, esa demanda, esa aceptación non só mantense, senón que vai increcendo. Polo tanto, un ano máis acordamos activar unha nova edición do Bono Activa Comercio. Cal é o obxectivo? Pois seguir mobilizando vendas no pequeno comercio en toda Galicia, estabelecementos de proximidade, e o obxectivo este ano activando 2,5 millóns de recursos públicos e activar cando menos 9 millóns en vendas. Dende o ano 2021, decía que cando se puso en marcha por primeira vez, 122 millóns de euros, 8,5 mobilizados en vendas, 8,5 obxectivo de este ano. Os descontos serán ata 30 euros por beneficiario e o mecanismo o mesmo que en ocasións previas, descargar o bono e despois ir obtendo descontos en función do gasto que se realice ata que o crédito quede esgotado. Outro acordo en materia de emprego e dentro das novas propostas para destinar os fondos de formación e formar a persoas naqueles sectores que demandan máis persoal, pois con esa formación axeitada. Este acordo refírese á necesidade de afrontar a cobertura de vacantes no sector da construción nun momento de moita actividade constructiva, tanto pública, como en todas as vivendas que está impulsando a Xunta de Galicia, como no ámbito privado. Por lo tanto, acordamos poñer en marcha un proxecto novo para que 80 desempregados adquiran formación teórica e práctica no eido da construción. Ímolo desenvolver en colaboración, un convenio coa Fundación Laboral da Construción, casi 2 millóns de euros, 1,9 millóns de euros, e vaise desenvolver en 4 concellos galegos que, ademais, teñen, hai outros moitos, unha actividade constructiva ou poden ter no futuro importante. Estou falando de Arteixo, Carballiño, Sanxenxo e Santiago. Os alumnos, estes 80 alumnos, van compaxinar clases teóricas con prácticas e o obxectivo é que 2/3 partes do tempo do curso sexa formación eminentemente ou basicamente práctica. E, ademais, cando rematen a súa formación, a Xunta vai incentivar, se fora necesario, con ata 1.500 euros as empresas que contraten a estes traballadores. A formación vai ter unha duración de 9 meses, é unha experiencia piloto coa Fundación Laboral da Construción, xa digo, e con estes 4 concellos, que de ter éxito, que agardamos que sí, podería estenderse o futuro a colaboración con máis concellos e aumentar as cantidades que a Xunta destinaría. A proposta da Axencia Galega de Turismo, cambio de acordo, seguimos incrementando as festas declaradas de interese turístico galego. Estamos en 140, nesta ocasión son 3 as que adquiren esta categoría, esta catalogación. A primeira, a Romaría de Santa Minia, en Brión, vense celebrando en ano 1848 e que reúne a decenas de miles de personas cada ano. A segunda festa declarada de interese turístico galego é a Festa da Meixa de Campelo, no Concello de Pollo, e vense celebrando dende o ano 88, moito máis recente, e a última, a Noite Meiga, que ten lugar no Concello lucense de Sarria, dende o ano 1969. Cambio de acordo, Consellería de Medio Ambiente, seguimos fomentando a reciclase e buscando colaboradores para conseguir os obxectivos que están marcados pola Unión Europea e pola Xunta de Galicia. E hoxe demoslle luz verde a un programa para promover a reciclase este é un programa piloto tamén entre os universitarios que comparten piso. En Santiago de Compostela, en principio, vaise desenvolver esta proba piloto, un orzamento de alrededor de 120.000 euros. Iniciarase o vindeiro curso entre, xa digo, alumnado da Universidade de Santiago
e queremos facerlle chegar a 250 fogares compartidos, pisos compartidos por universitarios. Esta experiencia, falamos facendo a media ao redor dun milleiro de estudantes, que van recibir todo o material para poder separar o lixo na súa casa, terán acceso a unha plataforma digital na que haberá accións formativas e retos para incentivar unha competencia san na cuestión de reciclarse para alcanzar maiores cotas, e farase un seguimento da evolución da xestión do lixo en cada fogar para ver a efectividade do programa e ver se podemos estendelo a outras cidades, incluso en colaboración con outras universidades. Unha vez avaliados os resultados, estudiaremos ampliálo a outros campus e a outros colectivos que non sexan estudantes que comparten vivenda. Outro acordo da Consellería de Medio Ambiente dentro do proceso que estamos xa prácticamente rematando para pechar a plena transferencia da competencia de xestión do litoral que exercemos dende o ano pasado. Houve moitas cuestións técnicas, flecos de negociacións, cousas que quedaron xa nun cronograma para irlas facendo durante os meses posteriores co Goberno Central, e a iso se refire este acordo, aprobamos a plena incorporación do persoal a plena incorporación do persoal que vai xestionar o litoral e que ben transferido polo Goberno Central. A isto hai que engadir os que funcionarios da Xunta de Galicia que tamén vanse ocupar destas tarefas, pero había unha parte do persoal que antes da transferencia pertencía ao Goberno Central e que hoxe asumimos plenamente a súa incorporación. Van mellorar, hai que dicirlo, de xeito bastante notable as condicións laborais porque vanse equiparar o salario dos traballadores da Xunta de Galicia que exercen as mesmas funcións e que era un salario superior. Falamos de 26 traballadores, ademais de que se unirán a plantilla da Xunta de Galicia que vai xestionar esta competencia, que xa está xestionando, e ademais recordo que creamos 3 novos postos para reforzar a xestión do litoral nos servizos da Coruña e Pontevedra, personal autonómico, e, ademais, modificamos a estrutura interna da Consellería para esta nova competencia. Recordo que creamos unha Subdirección Xeral do Litoral, un Servizo de Protección do Litoral e un Servicio de Planificación e Coordinación no Litoral. Por lo tanto, queda xa pechado o organigrama para poder desenvolver plenamente esta competencia. Cambio de acordo a proposta de Consellería de Cultura, por certo, un dos obxectivos que está no Pacto pola Lingua, que presentaremos, un dos obxectivos que queremos acadar con este pacto, estou falando de impulsar a nosa lingua no eido digital. E hoxe acordamos colaborar con Puntogal para investigar a situación do galego nos buscadores de internet tipo e os de Google. Serán 30.000 euros. Vanse elexir palabras clave, ver cales son os resultados, están nos diferentes buscadores os de utilización máis común. Unha vez feita esta investigación con estas palabras clave, haberá encontros con expertos en posicionamento digital para ver as accións que se poden levar a cabo para seguir reforzando a nosa lingua na rede, na internet. Outro acordo en materia de cultura ten que ver co proceso final xa no que se atopa o Centro de Artes Digitais que está xa a construir no complexo do Gallás, na Cidade da Cultura. A nosa previsión é que estea funcionando antes de que remate este ano 2026. As obras están xa na súa fase moi final, estamos acometendo a cuberta exterior e o seguinte paso para cumprir este objetivo de posta en funcionamento antes de que remate o 26 é adquirir o equipamento necesario para que funcione este centro. Por tanto, hoxe acordamos destinar 2,5 millóns de euros a dotar de tecnoloxía de vanguarda, como vai ser este centro, o futuro Centro de Artes Digitais de Galicia que estará no Gallás. Falamos de ferramentas para ofrecer experiencias inmersivas, de realidade virtual, sistemas de sons envolventes e todo o que ten que ver coa creación digital. 2,5 millóns de euros que licitaremos para que todo estea disposto antes de que remate este ano. Imos ao cambio de acordo, sector primario, Consellería do Mar, seguimos traballando no Plan da Xunta de Galicia para a recuperación dos bancos marisqueiros, os máis afectados polos temporais e polas chuvias que tivemos este inverno nos últimos meses. Recordarán que pusemos en marcha un plan específico, casi 23 millóns de euros,
a maior parte destinados a colaborar coas cofradías nesta recuperación. A semana pasada anunciábamos a colaboración coa Confraría de Noia e hoxe aprobamos colaboracións coas confrarías de Muros e de Vilasoán, dous convenios para traballar con estas dúas confrarías na restauración dos bancos marisqueiros afectados polos temporales do inverno. 560.000 euros. A previsión é que os beneficiados traballen, sexan ao redor de 90 persoas, que recibirán ata 700 euros ao mes por participar nestes traballos de recuperación dos bancos e que encargaránse de sementar bivalvos, retirar liso ou acondicionar as zonas de produción. A proposta, a cambio de acordo, a proposta da Consellería de Facenda, con intención de seguir reforzando, blindando, diría eu, o funcionamento dos servizos esenciais, servizos de emerxencias, basicamente, hoxe tomamos un acordo que afecta a xa potente e extensa rede de comunicacións de emerxencias da que dispoñemos en Galicia. Hai máis de 100 estacións base que utilizan todos os profesionais de emerxencias que dependen da Xunta de Galicia, sanidade, incendios, Policía Autonómica e tamén moitos concellos que se poden adherir a esta rede. De feito, hai 125 municipios que están adheridos para darlle acceso aos seus servizos de emerxencia, protección civil, bombeiros, policía local. Este acordo é especialmente importante porque recordarán o apagón de hai agora algo máis dun ano e amosou a importancia de blindar e de garantir que en todo momento funcionen este tipo de comunicacións, aínda que sexa con estes sistemas de emerxencia. Por tanto, hoxe aprobamos contratar a renovación e mantemento da rede de comunicacións móviles de seguridade e emerxencias de Galicia. 11 millóns de euros para asegurar que a comunicación vaise manter, aínda que non están operativas as redes móviles convencionais. E, ademais, seguiremos incorporando medidas para evitar caídas do sistema e, se houbera caídas, garantir que siga funcionando as redes de comunicación de emerxencias. Outro acordo, tamén da Consellería de Facenda, porque a Axencia Galega de Novas Tecnoloxías a que coordina todo isto, pero é un acordo presentado ou executado en coordinación coa Consellería de Presidencia nas súas competencias de Xustiza. Estou falando do Plan Senda de digitalización da Administración de Xustiza. Pusemos en marcha xa diferentes plans. Dende o ano 2020, 43 millóns de euros están investidos que permitiron avances moi importantes. O 100% das salas de vistas en Galicia son completamente digitais. O ano 25 pechou con máis de 170.000 expedientes judiciais electrónicos, cando hai apenas 4 ou 5 anos era algo absolutamente residual. Non había prácticamente expedientes judiciais electrónicos e o ano pasado houve máis de 170.000. Este ano, por suposto, queremos superar esa cifra. Por iso seguimos avanzando e hoxe aprobamos unha nova etapa do Plan Senda ata o ano 2028 por un importe cuantioso, 24,4 millóns de euros, para seguir mellorando os servizos digitais de xustiza en Galicia, para conseguir un sistema máis eficaz, máis personalizado e máis accesible. Vai haber moitas novedades, por exemplo, un modelo de atención remota que vai permitir facer moitos trámites por videoconferencia, moito máis que os que se poden facer a toda agora, un asistente virtual para resolver dúbidas dos justiciables agora de realizar xestións diante da Administración de Xustiza. Vaise dar a posibilidade de que as vítimas dun delito sexan atendidas por videoconferencia se viven lonxe das oficinas de atención á vítima que están nos xulgados. Vai haber un novo visor inteligente do expediente digital e melloras nos motores de búsqueda que utilizan os profesionais, abogados, procuradores, todo o persoal da Administración de Xustiza para consultar documentos nos expedientes judiciais electrónicos. Isto, por suposto, mantendo a atención presencial, porque sendo conscientes de que todavía hai moitas persoas que necesitan servizo presencial cando tratan coa Administración de Xustiza nos trámites que teñan que facer. Paso a infraestructuras, a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras. Primeiro, como estes últimos consellos, nas súas competencias de infraestructuras, dúas sendas. Unha no Concello de Outes, senda peonil e ciclista, o Mar Senda Estrada a Coruña 550,
investimento de 1,3 millóns de euros para 2,3 kilómetros de percorrido para peóns e bicicletas. Percorrido mixto, unirá o lugar de Cruceiro de Ró co núcleo urbano de Outes, un prazo de execución de 12 meses. Esta a primeira e a segunda, hoxe aprobamos licitar, se remataron as expropiacións e todos os trámites necesarios, licitamos as obras para executar, construir unha senda peonil e ciclista entre a cidade de Vigo e o concello de Nigrán. 14 kilómetros, dende Vigo ata a Ramallosa, arrancará na zona de Navia e chegará ata a Ramallosa, algo máis de casi 6 millóns de euros, casi 5,9, e irá en paralelo a estrada Pontevedra 325, con áreas de aparcadoiro para deixar o coche, seguir en bici, melloras de iluminación e mobiliario urbán. Casi 6 millóns de euros para unha senda peonil e ciclista, 14 kilómetros entre o concello de Vigo e o concello de Nigrán. E está na parte de infraestructuras. Na parte de vivenda, como sempre, seguimos dando pasos para cumplir o obxectivo de ter 4.000 vivendas públicas executadas en 4 anos pola Xunta de Galicia. Hai moitas posibilidades para facelo. Recordarán que a semana pasada explicábamos ese proxecto piloto para transformar no concello de Ourense, previa adquisición por parte da Xunta, baixos comerciais en vivendas, e este acordo parecido, solo que xa son baixos propiedade da Xunta de Galicia e, polo tanto, procederemos, sin máis trámites, a súa conversión en vivenda. Estou falando de 3 baixos comerciais na cidade de Pontevedra, no barrio de Valdecorvos, orzamento previsto de 350.000 euros para convertirlos en vivendas nunha zona onde a Xunta de Galicia xa está facendo moita vivenda pública. E, ao mesmo tempo, nova licitación de vivendas, outra vez no concello de Vigo, no barrio de Navia, 26 novas vivendas públicas, licitamos hoxe as obras, por valor de 5,5 millóns de euros. Política social, 2 acordos, e o primeiro é de renovación do convenio que hai tempo vimos mantendo co Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia, temos varios convenios de colaboración con eles, como saben. Este para asistencia psicolóxica gratuita a mulleres víctimas de violencia machista en Galicia e os seus entornos. Son 460.000 euros. Beneficianse deste servicio alrededor de 1.600 personas cada ano e isto implica ter psicólogos de garda para atender as víctimas no momento de interpoñer unha denuncia, cando deciden dar ese paso. Tamén asistencia domiciliaria urxente no caso de mortes ou agresións graves, atención periódica ás víctimas e aos seus fillos e fillas, e a organización do programa de apoio psicolóxico, xa leva anos en vigor este plan, aos homes que buscan reconducir as súas actitudes violentas. Todo isto a través de un convenio que renovamos este ano, 460.000 euros co Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia. E outro acordo ten que ver co compromiso de seguir atendendo os maiores non só coidalos, ofrecer servizos tamén é escoitalos e aprender das moitas cousas que teñen que ensinar. E, polo tanto, hoxe aprobamos crear o primeiro Consello Galego de Persoas Maiores, un órgano de consulta e asesoramento das políticas que a Xunta de Galicia quere impulsar no eido dos maiores. Estará composto por 2 consellerías, as que teñen competencias máis directas, Política Social e Sanidade. Tamén participarán, invitaremos a participar as diputacións, as universidades e, por suposto, todo o sector que ten que ver co cuidado dos maiores, asociacións, residencias, centros sociocomunitarios, etc. Será o encargado, unha vez que estea funcionando, de avaliar propostas e proxectos para mellorar a atención ou servizos a persoas maiores e, entre outras cousas, deste Consello terá que salir o futuro Estatuto das Persoas Maiores para protexer nun estatuto xurídicamente todos os seus dereitos. A proposta da Consellería de Economía, cambio de acordo, seguimos impulsando unha oportunidade que se vai dar, estamos vendo nos orzamentos europeos en todos os movimentos que hai, que é a potenciación do sector que está en auxe a nivel mundial, que é o sector da seguridade e da defensa. Xa hai moitas empresas en Galicia que traballan neste eido, 115 concretamente, e hai outras 150 que manifestaron o seu interés en reconvertirse en todo en parte para poder facelo, con o objetivo de apoiar estas empresas, tanto económicamente como en toda a tramitación. Temos en marcha, como saben, a Estrategia de Seguridade e Defensa Aeroespazo, que presentamos no Consello, Horizonte 2030 e 183 millóns de euros de orzamento. O acordo ten que ver, fai parte destes 183 millóns, o que ora vou relatar,
refírese a esas axudas que estas empresas necesitan. Por exemplo, xa lanzamos hai uns meses a primeira axuda, que era para que estas empresas que para traballar neste sector que ten requisitos moi estritos, necesitan autorizacións para poder suministrar produtos, homologacións, isto é costoso e complicado. Xa digo que lanzamos unha liña de achegas hai uns meses para apoiar as empresas que teñen que obter estes permisos. Hai apenas uns días pechou xa a convocatoria, hai 52 empresas que se queren acoller a estas axudas para obter permisos e agora, que é o obxecto do convenio do acordo de hoxe, acordamos convocar, é a primeira vez, unha liña de axudas para as empresas que queiran fabricar produtos relacionados coa defensa ou a seguridade. Haberá máis no sucesivo. Este é a primeira, 6 millóns de euros para mercar maquinaria, reformar ou modernizar as instalacións ou implantar nova tecnoloxía para adaptarse á produción. Van ter prioridade máis os sectores que teñan máis potencial para traballar en todos estes cometidos. Estamos falando de empresas que, o digo porque poden ser novas ou poden ser empresas que xa estaban traballando en outros sectores e se queran reconvertir en parte a este novo sector. Básicamente automoción, metalmecánica, naval, aeroespazo ou logística. Serán as que teñan prioridade para esta convocatoria de 6 millóns de euros que está dentro da Estrategia de Seguridade, Defensa e Aeroespazo, que ten un total de 183 de dotación orzamentaria. Consellería de Educación, xa os últimos 3 acordos, o último explicará o conselleiro. O primeiro ten que ver co apoio que seguimos dando para estar na estación punteira na que ahora mesmo está o I+G+I galego. Toda a investigación que ten moitos factores que hai que ter en conta. Un dos principais é atraer talento que está de fora e reter o talento que xa está facendo investigación en Galicia. Queremos que investigadores de primeiro nivel aposten por Galicia para desenvolver a súa carreira científica. Por iso os acordamos destinar 1,2 millóns de euros para contratar 45 científicos dos programas Ramón y Cajal e Juan de la Cierva, para apoiar, para suplementar a contratación que xa teñen. Estes contratos están no ámbito das universidades galegas. Este 1,2 millóns de euros de apoio é un 30% máis que o ano pasado, e os 45 científicos que están acollidos a estes programas, Ramón y Cajal e Juan de la Cierva, 27 proveñen da Universidade de Santiago, esta Universidade de Santiago, 11 da de Vigo e 7 na de Coruña. No caso do Ramón y Cajal, o contrato é por 5 anos e vai dirixido a investigadores con destacada trayectoria e a Xunta vai achegar, xa digo, que un complemento á propia beca, 9.000 euros por contrato e ano. O programa Juan de la Cierva é para doutoras xóvenes, mozos, un período de 2 anos, é máis corto, e o apoio da Xunta sería 5.000 euros por ano cada un dos 2 anos que dure esta beca, esta axuda, dos que se acollan o Juan de la Cierva. O outro acordo, digo, son 3, o segundo ten que ver coa política da Xunta de Galicia que nos levou a ser, a día de hoxe, a comunidade autónoma co ensino máis inclusivo de toda España. O 94% dos alumnos con necesidades especiais estudian nun centro educativo ordinario. A media estatal é do 85%, é dicir, casi 10 puntos máis por enriba da media estatal. E hoxe, damos un paso nese sentido, acordamos dar unha axuda, colaborar con 15 asociacións e entidades especializadas na inclusión para garantir o servizo de comedor adaptado os alumnos que o precisen. Son 300.000 euros e atenderán a casi 600 alumnos e alumnas, concretamente 585. Último acordo que explicará o conselleiro. Hoxe aprobamos, ten que ver co anterior, tamén ten que ver coa atención á diversidade, é un plan para o impulso da atención á diversidade, como decía, que ademais vais empezar a aplicar de xeito inmediato, co comezo do vindeiro curso no mes de setembro deste ano. A vixencia, a súa programación é ata o ano 2030 e o seu importe de 118 millóns de euros. A intención é contratar 200 novos especialistas de pedagogía terapéutica para o ensino secundario, 100 no vindeiro curso e 100 no seguinte, 50 profesionais para reforzar os servizos de orientación dos centros e, ademais, consolidar prazas de 150 profesores de pedagogía terapéutica, audición e linguaxe. Isto para a primaria. Os outros serían para a secundaria, pero para máis detalles dou a palabra ao Conselleiro de Educación.
Bueno, moi bo día. Como é sabido, dentro do ano 23 estamos inmersos nun proceso de modernización do noso sistema educativo, sen dúbida o máis amplo e ambicioso dos últimos 30 anos. Este proceso arrincou fai 2 cursos, gracias ao acordo de melloras que foi asinado no ano 23 cos sindicatos Comisións Obreras, AMPE e UGT, ao que posteriormente se sumou CESIF. Isto posibilitou que estén xa en marcha unha serie de accións de mellora da calidade do noso ensino que, de xeito progresivo, van continuar intensificándose nos próximos cursos. Neste proceso de mellora progresivo, unha das prioridades do Goberno ten sido e é a atención á diversidade. En desenvolvemento do mencionado acordo, xa están implementadas unha serie de medidas que foron pioneiras en España, nos están servindo de inspiración a outras comunidades autónomas, como pode ser, por exemplo, a ponderación por 2 ou por 3 daqueles alumnos con necesidades educativas especiales a efectos de conformación dos grupos de clase. E a verdade é que temos avanzado moito neste ámbito na última década, pero tamén é certo, somos conscientes que quedan moitas cousas por facer. Acaba de dicir o presidente un dato moi importante. Somos a comunidade autónoma que ten o porcentaxe de alumnos con necesidades educativas especiales incluídos nas aulas ordinarias. Somos, según o propio Ministerio, a comunidade autónoma máis inclusiva do Estado, con 10 puntos por riba da media, ou tamén, según o informe PISA, a comunidade autónoma que ten o modelo máis equitativo e que xenera a maior igualdade de oportunidades do conxunto de España. Pero tamén é certo que todo o que se faga nunca é suficiente nun ámbito tan sensible. De aí que debamos seguir traballando e así o estamos facendo con medidas como as que acaba de sinalar o presidente Rueda. No Consello de hoxe vimos de aprobado un novo plan, o Plan para o Impulso da Atención á Diversidade de Galicia. Este plan tamén é resultado e é froito do novo impulso de diálogo que temos aberto coas organizacións sindicales asinantes do acordo do ano 23. Vaise desenvolver no período 26-30 un orzamento específico de 118 millóns de euros e responde a unha visión integral da atención á diversidade. Articúlase en 4 eixos. O primeiro, dinamización de recursos. O segundo, atención personalizada e de verdade de elección. O terceiro, formación e actualización de competencias. E o cuarto, simplificación da xestión e adaptabilidade da normativa. E, por suposto, ten diversas accións e me gustaría destacar unha serie delas de xeito moi concreto. O primeiro ten que ver co reforzo do profesorado especialista. Aquí estamos a falar un reforzo de personal especialista de un total de 400 prazas que van estar vencelladas de xeito directo coa atención á diversidade. E o facemos tanto en secundaria como en primaria. En secundaria, mediante a contratación de 200 novos profesionais do que se denomina na jerga PT, de Pedagogía Terapéutica. 100 neste primeiro curso, é dicir, no próximo setembro, e outros 100 no seguinte curso, no curso 27-28. En primaria, vamos proceder a consolidar 150 postos tamén de PTs e AERES, mediante a modificación dos catálogos. E contrataremos tamén no próximo curso 50 novos profesionais nos departamentos de orientación. Son cuestións relevantes que, como se dixen, derivan en gran parte do proceso de diálogo que temos aberto con diferentes organizacións sindicais dentro do ano 23. Unha segunda acción ten que ver ca formación do profesorado. É obvio que a realidade educativa e social cambia moi rapidamente de xeito constante, que cada vez aparecen novos retos, novos desafíos. Por lo tanto, a formación do profesorado ten que ser un eixo vertebral e fundamental para mellorar a calidade do ensino. Nesta línea, para o próximo curso, o plan de formación do profesorado contará cunha liña específica de atención á diversidade e tamén, para o próximo curso, os orientadores, especialmente os orientadores de nova incorporación, terán un deseño específico dun itinerario formativo para os mesmos. Unha terceira acción, ten que ver ca reducción da burocracia. O plan incorpora novas accións para unha mellor organización e tamén a axilización dos procesos administrativos vencellados coa xestión da atención á diversidade. Isto faremos a través dunha ferramenta que neste momento se topa en proceso de licitación, que é Edugadia,
un proxecto de educación e de inteligencia artificial que está aplicada á xestión educativa e que vai a desenvolver unha ferramenta, a ferramenta Gari Orienta, que busca fundamentalmente optimizar as tarefas de xestión dos departamentos de orientación. Ademais, se vai avanzar tamén de xeito progresivo na digitalización de diferentes trámites que van implicar unha mellora na coordinación entre os especialistas, as familias, os centros educativos e, en definitiva, unha serie de cuestións de carácter técnico que van a contribuir a reducir a burocracia e que os profesionais teñan máis tempo para dedicarse ás súas funcións. Outra acción, unha cuarta acción significativa, é a revisión da normativa. Queremos, por unha parte, que a normativa posibilite unha xestión máis áxil internamente dentro dos centros, pero que tamén poida garantizar a liberdade de elección das familias. Neste sentido, o plan e a revisión de normativa que se leva a cabo no plan vai buscar brindar o que podíamos denominar unha educación á carta ou unha resposta á carta ás necesidades educativas das familias e dos alumnos. Estamos a falar de un modelo flexible no cual as familias van a poder elixir libremente a modalidade de escolarización que mellor se adapte ás necesidades dos seus fillos. O noso sistema asegurará, por vía normativa, todas as opcións de escolarización posible que as familias decidan ou que pensen que máis e mellor se axustan ás condicións e ás características específicas dos seus fillos. Falamos, por unha parte, por suposto, da escolarización ordinaria, onde, como xa dixemos, somos a comunidade autónoma que máis alumnos ten incluídos nas aulas ordinarias. Falamos tamén dos centros de educación especial ou falamos da escolarización combinada, é dicir, aquela escolarización onde un alumno pode estar uns días nun centro ordinario, outros días nun centro de educación especial, ou ben pode estar unhas horas nunha aula ordinaria ou tamén outras horas nunha aula de educación especial que este integrada no seu propio centro. En definitiva, creo que somos todos conscientes, vivimos nunha sociedade cada vez máis diversa, onde nas aulas conviven estudiantes moi diferentes, con diferentes capacidades, ritmo de aprendizaxe, situacións persoais e necesidades educativas tremendamente diversas. E precisamente por esta enorme diversidade, o que queremos con este plan é garantir que cada alumno reciba a atención que necesita para poder desenvolver todo o seu potencial. É dicir, unha educación adaptada ás necesidades reais do alumnado e das súas familias é unha educación de futuro que axude a construir a Galicia calidade que todos queremos. Por a miña parte, nada máis, hai unha pregunta que queiran formular respecto a esta cuestión. Pois moitas gracias. Boa tarde, presidente. Hola. Tres cuestións. A primeira, houve un principio de acordo no Congreso para a transferencia da P9. Quería saber a súa valoración e se lle serve os termos nos que está. Unha segunda cuestión relativa á sanidade. Se a Xunta contempla retirar ese plan para os incentivos aos médicos que axilicen as altas médicas. E tamén preguntarlle, no Consello pasado aprobábanse eses 3 millóns de euros para o Estatuto da Capitalidade de Santiago. Di a alcaldesa que a cantidade é insuficiente. Como valora a súa resposta e, en todo caso, se cree que lle pode pasar factura esa cantidade baixa para a alcaldesa ao seu candidato a Borja Verea para ser o candidato a alcalde. Gracias. Montiño. Primeira pregunta, transferencia a P9. Bueno, acabamos de coñecer prácticamente a noticia. Hai que ver os termos nos que conocemos os titulares. Levamos moitos anos, 10 anos, o Parlamento galegou por unanimidade pedindo a transferencia. Agora, os que a estaban bloqueando fan
son os mesmos que fan o anuncio de que está desbloqueada. Bueno, veremos se é certo. Está desbloqueada nos termos que acordou o Parlamento galego por unanimidade. É dicir, o Goberno Central ten que seguir financiando os compromisos que adquiriu nestes anos. Galicia ten que estar dotada dos medios para ampliar as bonificacións, os medios financeiros, e, dende logo, ten que suprimirse o incremento da tarifa do 1% anual durante 20 anos que acordouse na época, por certo, do presidente Zapatero, é dicir, financiamento acorde a unha transferencia desta entidade. O mesmo financiamento que estou seguro acordarían se o estuveran facendo as comunidades autónomas que agora mesmo sosteñen, os gobernos das comunidades autónomas que agora mesmo o goberno considera que a están sosteñendo, que necesita, e, polo tanto, se se cumpre todo isto, será unha boa nova. Se non, dende logo, será outra vez un anuncio, pero un anuncio incompleto e sin cumprir coas expectativas e coas reclamacións que Galicia fixo, insisto, por unanimidade. E, polo tanto, espero que as forzas políticas que no Parlamento acordaron esta unanimidade sigan exixindo que se cumpla tal cual se acordou. Por tanto, veremos. A segunda pregunta. Que esta medida, hai que insistir moito, xa estaba aplicándose con anterioridade, non é algo novo. Agora colle máis actualidade, lóxicamente, polo decidido impulso do Goberno da Xunta de Galicia sobre esta cuestión. Xa simplemente estar falando deste tema, as cifras amosan que os resultados da duración das altas referidos as que se daban en primaria do ano pasado a os resultados melloraron sensiblemente, pero que era unha medida que xa está no contrato de xestión dos Sergas para as áreas sanitarias, non é unha novedade, lóxicamente irá no paquete, pero xa estaba con anterioridade e incluso está nas medidas que incentiva o INS, o Instituto Nacional da Seguridade Social. Por tanto, isto non é nin poñer en dúbida, nin moitísimo menos os profesionais da atención primaria, son un elemento fundamental na atención da saúde e simplemente intentar mellorar os tempos. Isto creo que vai en beneficio de todos, das empresas e tamén dos traballadores. Pero, insisto, non é ningunha medida novedosa, mesmo algún sindicato que se mantén, eu agradezo moito, no diálogo social para intentar chegar a un acordo nesta materia, só ten manifestado. Isto é algo que xa se estaba aplicando con anterioridade. Respecto á terceira cuestión, xa dixen outro día, creo que foi no último Consello, no penúltimo, cando trouxemos a nova dotación para o Estatuto de Capitalidade que aumentaba sensiblemente, non recordo a porcentaxe exacta, pero un aumento sensible. Eu podo entender que calquera alcalde ou alcaldesa, en este caso a de Santiago, prefira que canto máis fondos mellor, pero diso a decir que non é nada e que non lle vale, creo que en absoluto a Xunta de Galicia, cos impostos dos galegos, fai un esforzo importante. Eu podería decirlle á alcaldesa de Santiago que ainda ten por explicar, o digo por as polémicas que se están vendo estes últimos días, o destiño concreto, se é para o que decía a normativa respecto á taxa turística, por exemplo, se é destinado especificamente eses novos fontes de ingresos habilitados gracias á decisión da Xunta de Galicia, se están empleando exactamente como se dixo que se iban a empregar. Eu estou seguro, me preguntaba vostede sobre a influencia que pode ter nas expectativas de Borja Verea, do candidato ao Partido Popular. Vimos as enquisas que acaban de publicarse. Eu teño moitas esperanzas en que a mala xestión que eu creo que se está dando en Santiago, xunto con a forza e as propostas de Borja Verea se xan dabondo para que haxe un cambio de goberno en Santiago. Se a solución é dicir que a Xunta de Galicia non está cumprindo coa cidade de Santiago, iso non é certo. Boa tarde. Insistindo no asunto das baixas, vostede facía referencia que só queda un sindicato no diálogo social. Quere dicir que a representación sindical é minoritaria. Entón, considera que se pode considerar un verdadeiro diálogo social isto ou unha apariencia de diálogo social? Por outra banda, sobre a situación do Encoro das Conchas, a Confederación Hidrográfica Miñosil fala de que non houbo reunións todavía coa Xunta
porque quedaron sen resposta algunhas das súas peticións de reunirse. A pregunta é por que non houve estas reunións, por que non se concretou data, e, por outra parte, se a Xunta vai poñer en marcha algunha medida para afrontar esta situación. E, por último, se pensa vostede que o presidente Sánchez pode esgotar a legislatura e, en caso de que non o faga, se isto pode alterar os seus propios plans para esgotar a legislatura en Galicia. Gracias. Sí. Bueno, a primeira pregunta. Había dous sindicatos no diálogo social, por lo tanto, un retirouse, nada máis empezar, habría que preguntar as verdadeiras razóns e se isto lle fai un favor aos seus representados, cando simplemente es comenzar todo o proceso. Difícil de entender, por lo menos difícil de entender dun xeito obxectivo e de explicación aos seus propios representados. Hai outro sindicato que nunca quere participar en nada, xa dixo que na tensión no conflito están os seus obxectivos e, polo tanto, xa tampouco quiso estar no diálogo social para falar dun tema tan importante. Eu lamento moito e eu estou seguro de que seguiremos traballando con todos aqueles que queran estar no diálogo social, falar, negociar para resolver un problema. Estámoslo vendo, tamén o está dicindo o Goberno Central, por iso algunhas manifestacións de algúns a vicepresidenta do Goberno Central forma parte dun goberno que di que isto é un problema tamén que hai que solucionar. Por lo tanto, nos imos seguir, un goberno está para solucionar problemas e o goberno autonómico quere solucionar o que é un grave problema e por iso empezamos todo este proceso e eu agardo que no seo do diálogo social podamos chegar a acordos con aqueles que están para chegar a acordos, os que están para facer política simplemente con ese sempre imposible. A segunda pregunta, quero recordar que a sentenza condena a Administración Central do Estado e tamén di que a Xunta de Galicia ten que colaborar na solución. Neso estamos. Eu son perfectamente consciente de que este é un tema que hai que solucionar. A Confederación Geográfica, a Administración Central, sabe que temos solicitado os datos, necesitamos saber para actuar que perxuicios veñen dos residuos agrícolas cales de outras actividades. Isto é fundamental para cumplir a nosa parte. Eu, sinceramente, agardo que non se faga política con este tema, e a Xunta de Galicia non a está facendo, hai unha sentencia judicial ademais, e intentemos solucionar este tema canto antes. Por lo tanto, cada un sabe o que está facendo cada administración e, insisto, agardo que, polo menos nesto, o Goberno Central entenda que debe colaborar coa Xunta de Galicia. Estamos esperando todavía eses datos que non foron facilitados. E a terceira pregunta, cando van ser as eleccións xerais? É que non hai ninguna novidade. Hai novidade respecto a escándalos, isto é cada vez máis insostible, inestabilidade, imposibilidade de facer prácticamente nada, pero que sempre permanece o interese persoal do presidente do Goberno por manterse no poder. Por lo tanto, mentras esa posible, mentras a situación non sexa irrespirable, que na miña opinión xa o é, intentará manterse. Vimos agora o Partido Nacionalista Vasco, o que decía no día de onte, veremos se o traduce en feitos, dende logo, na miña opinión, non deixa de ser unha opinión, pero Sánchez manterase mentras poida ou mentras lle deixen. E, polo tanto, isto é o que hai. Eu, dende logo, no que respecta á Xunta de Galicia, intentarei facer o que sempre digo que é o noso principal objetivo, que darlle estabilidade a Galicia, xestionar e gobernar. Ás veces é moi difícil vendo que temos ao redor, pero nós seguimos intentando, e creo que a toda agora estámoslo acadando tamén. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira é pola manifestación que houve en Pontevedra, na que os manifestantes volveron a reclamar a Xunta que lle dea carpetazo dunha vez a Altri. Como valora isto, non? Altri presentou, parece que forzou a prórroga, por dicirlo así, presentou cando estaba acabando o prazo, entón, bueno, os pasos que vai dar a Xunta. E a segunda, respecto á polémica na remuda da dirección do CEGAC, que desde o sector da cultura estáse, pois, como demandando, pedindo a Xunta que faga públicos os nomes do resto dos candidatos que optaron ao posto, non? No que saleu elexida a nova directora. E a nova directora, ao saler elexida, dixo que quería facer deste espazo por dicirlo así, espacio de referencia no espacio do eixo atlántico para arte contemporánea. Eso implicaría tamén un aumento dos orzamentos. Entón, se a Xunta está disposta tamén a aumentar eses orzamentos ao nivel de outras fundacións que sí que son dentro do eixo atlántico referencia, como a Fundación Serralves de Porto. Grazas.
Sí, a primeira, efectivamente, onte houve unha manifestación que se repite ano a ano en Pontevedra. Unha das reivindicacións era que, precisamente sobre Altri, que se dera carpetazo, decía. Bueno, e nos imos facer o que vimos facendo co asunto de Altri dende o principio, que é cumprir a legalidade, efectivamente, cando quedaban horas para que rematara o prazo, presentaron alegacións, por lo tanto, o que hai que facer agora é examinalas e decidir en consecuencia. Igual que non cedimos a presións durante todo o proceso, e as houbo e moitas, tampouco ímolo facer agora. Decidiremos en función do cumprimento da normativa. Respecto a outra pregunta, mire, hai unha opinión, como vostede decía, un sector da cultura, hai outros que están de acordo, todos coincidiron que era unha magnífica profesional. O que é un pouco curioso que por unha banda se critica o seu nomamento e por outro se este dicindo que con ocasión da súa toma de posesión marcou obxectivos e que hai que seguimos facilitar os medios para facer os obxectivos. Entón, é que non serán tan malos os obxectivos nin a persona que os propón. Nós, neste tema, explicámolo dende o principio, cumprimos a normativa e, ademais, e tamén é unha opinión, pero creo que compartida, porque tamén xente da cultura fíxome chegar que era unha magnífica profesional e que a súa designación fora un acerto. Por lo tanto, deixémola traballar e o gallá que poida cumprir os seus obxectivos. E se iso implica esforzos orzamentarios, como todo, gobernar e priorizar, e se son esforzos que merecen a pena, pois terán que ir acompañados dos recursos necesarios para elo. Sí, bons días. Non me quedou claro na primeira pregunta se vai apoiar o Partido Popular pois a nova, bueno, o novo acordo acadado entre distintos partidos políticos sobre o tema da transferencia da P9 ou votarán en contra ou intentarán renegociar ese acordo. E logo quería preguntar se lle parece unha medida correcta que a nova alcaldesa Lugo quite carréis bicis para poñer aparcadoiros en Lugo. Gracias. Como quitala, perdón? Que quite carriles bici para parkings en Lugo. Gracias. Sí, mire, decía que acabamos de coñecer este acordo, pero que xa non é o que vai a facer a Xunta de Galicia, ni sequera o Grupo Parlamentario Popular. Eu agardo que todos os grupos que votaron por unanimidade no Parlamento as condicións na que tiña que facerse a transferencia se manteñan en que esas son as condicións que deben cumprirse. Por lo tanto, se o acordo vai nese sentido, será unha boa nova. Eu a celebrarei e recoñecerei que, por fin, despois de tantos anos de bloqueo, un asunto tan fundamental para Galicia vai para adiante. Se non é así, a nosa obriga, e agardo que dos outros partidos que apoiaron as condicións, sexa decir que, mentras non se cumpran, ese acordo de transferencia non se pode aceptar porque está incompleto. E a segunda pregunta, mire, isto é unha decisión de política municipal. Supoño que se a alcaldesa de Lugo adoptou era porque entendeu que era unha demanda veciñal maioritaria. Eu entrar neso non ten moito sentido, bueno, igual que se adoptaron este acordo a calquer outro alcalde ou alcaldesa galego. Moi ben, moitas gracias.